Comezamos o día ao pé da capela de San Roque de Melide. Aínda que foi reconstruída no ano 1949, conserva a súa portada orixinal de transición entre o románico e o gótico. A carón da igrexa atopámolo que Castelao sinalaba como o cruceiro máis antigo de Galicia, do século XIV. Saímos da vila pola praza do convento, onde podemos facer unha parada para visitar a igrexa de San Pedro e a Casa do Concello. A etapa doxe está marcada polos 33 quilómetros de camiño. Con escasos desniveis e cun trazado continuo, a súa lonxitude será a maior dificultade que imos atopar. Avanzaremos por longas pistas forestais, montes e pradeiras, onde continuaremos desfrutando da natureza e da paisaxe galegas. Nesta etapa, entroncamos co Camiño Francés e compartimos ruta e destino cos peregrinos e peregrinas do camiño máis concorrido. Haberá moita xente e tal vez botemos de menos a paz e a tranquilidade da máis antiga das rutas xacobeas. O esforzo doxe verase recompensado no día de mañá, xa que ao remate desta etapa estaremos a menos de 20 quilómetros do noso obxectivo, a Catedral de Santiago de Compostela. El sentido para mí del camino es eso, la sensación de libertad, el conocimiento de gentes y agruparse con gentes que normalmente no. O sea, va un médico, va un militar, va un camionero, va un no sé qué, y todo el mundo es igual. O sea, el camino para mí igual a la gente, el objetivo es el que es, cada uno se lo marca con arreglo a sus cuestiones físicas y a sus historias, pero unifica a la gente. O sea, es un camino, y sobre todo no te digo si con extranjeros. Uno me dijo, un alemán me dijo, dice que nos entendíamos mal, pero que dice que en el camino no hacía falta, que la gente se entendía con el corazón. No cache rien. Et on démarrait, et on start, camino, Bordeaux. Psh, psh, psh. Et un jour en Santiago, donc en vérité, en possibilité, impossible de faire le chemin, de faire camino sans cash. Parce qu'en mois réel, on l'a. Donc, buen camino. C'est possible. Si là, si tête en tête va bien, it's good. Corazón, c'est tête. S'il faut marcher, il faut marcher. Et de jour en jour, Dieu, il te donne la force. Il faut y croire, c'est tout. I'm a little calmer for having been on the Caminos. I think it does teach some patience. And I think that's really good. Patience and acceptance. You accept the things that are in your life. I think most people go onto the Camino in some sort of a transition. They're between relationships, they're between school and work, they're between different careers, they've lost a partner. A friend of mine hiked who lost a child, but they're all having to come to some acceptance of where they are in life and maybe some peace about where they might be going. And I think that's what you get out of the Camino. Pues mira, nosotros decidimos hacer el camino, en verdad un poco improvisado. Estábamos en un momento, yo personalmente en un momento duro, difícil de tomar decisiones en mi vida y dije: "Dejo el trabajo y ya está". Y lo dejé, él me dijo: "Tengo vacaciones", y dijimos: "¿Y por qué no aprovechamos y nos vamos?". Así que aquí, nos compramos un vuelo, nos fuimos a Barcelona y de Barcelona aquí. A experimentar, a vivir, a disfrutar, Ay, aprender a un poquito a desconectarte de esa cosa tan fea que a veces tienen las ciudades, que en parte es positivo, pero hemos venido a desconectar un poco.